Movíos polo interés na topar novas sonoridades al rock, col uso exclusivo del gallego asturiano, los miembros de Bacotexo compunxeron 12 temes pal seu primer disco titulado A Máquina del Tempo, que afitaron dentro dun amplio espectro musical dende el rock and roll máis clásico con ecos setenteros, pasando pel rock sureño, los medios tiempos con aires de soul e de funk, en sin deixar atrás la experimentación noise ou la balada acústica. Todo ello para referirse metafóricamente en este primer traballo a un viaje imaginario hacia otros espacios temporales donde lo esencial y el conocimiento emocional a través de las experiencias evocadas en cada canción. Bacotexo empezou máis ou menos fai un ano e medio, dous. Todo empezou por un proxecto de, unha idea de Ricardo Saavedra, que é el baixista del grupo. Os tres, Marcos, Ricardo e eu, somos amigos de toda a vida, de aquí da zona de Tapia, e as nosas familias son de aquí. E despois de haber estado en outros grupos, individualmente, aparte cada un, Ricardo e eu, compartimos escenario en Babylon Chat, e despois de todo eso, xa non estábamos tocando como antes, e surgiu a idea de Ricardo de fer un grupo na fala da nosa terra, como membros Marcos, el e eu, e foi un pouco a idea de fer algo diferente e fer algo por diversión, por satisfacción personal, un pouco tamén por a novedad que la característica principal nosa é que el rock na fala de unha viega non se utiliza prácticamente nada, ou moi pouco, non? Estamos acostumbrados a oír a música asturiana en a rama del folk tradicional, maiormente. Entonces, deu-nos a idea de fer un grupo de rock en fala e basicamente foi a cousa, gustounos a idea. E terminamos fendo este disco, A Máquina del Tempo, que sacamos a finais del ano pasado, e por aí empezou a cousa. Más que nada non hai grandes pretensións, más que divertirnos, pasarlo ben e fer algo diferente e pouco máis. Ya me has dado 17 a izquierda, a la salida izquierda. Nosotros femos rock en fala por dúas razóns fundamentales. Primeiro porque é algo que non está explotado, nunca se fixo. E outra, e creo que máis importante, que é unha homenaxe ás nosas familias, que é a lengua que utilizan e nos enseñaron a cantar deste xeito. E é unha homenaxe ás nosas familias, a xente da nosa terra, e para demostrar tamén a xente xoven que podense fer cosas interesantes con a fala. A Máquina del Tempo foi un disco que compuxemos os tres membros de Bacotexo de Emparzao, a partes iguales. E tuvo a particularidade que os tres vivíamos fora de Asturias e bastante lonxe uns doutros, porque eu vivía en Santander, Marcos vivía aquí en Tapia e Dani vivía en Jaén nese momento. Entonces as novas tecnoloxías, internet, foron vitales. Compoñíamos as cancións, 4 cancións cada un, e mandámonoslas vía internet, banda ancha, vía banda ancha, e cada un escuitaba na súa casa como eran os temas, fía a súa parte, a guitarra, a batería, as letras, os baixos, mandaba aos outros como podían ser, íamos compoñendo os temas dese xeito, e foi un ano de traballo, de composición un pouco peculiar. Cando chegamos despois nel verao, aquí a Asturias, xuntámonos e gravamos uns estudios fase 4 de Xixón, casi sin ensaiar algunhas das cancións,
e, bueno, xuntouse todo perfectamente, ¿no? Entonces foi como unha revelación, ¿no? Xuntar todo ese material e ver que todo cuadraba perfectamente. Así foi como se compuxo el disco da Máquina del Tempo, un traballo de 3 personas, bueno, vivindo lonxe uns doutros e puidendo, a pesar de todo, compoñer un disco como este. Outro collar, os héroes piden xogo nun hai todos de ansiedad nas esquinas. Enriqueciendo as súas miradas bellas en el mar, un silencio de armas cargadas da pique de estoupar nesta terra. El río baixa roxo e mesto, de sangre que nos ferve dentro, hemos a queimar el cielo, hemos a queimar el cielo. Las calles van huyendo de gente nova y el dolor, es que de flores xeradas que xa non ten olor na memoria. Prometo non ouvirvos se vides por aquí, prometo só llegarvos el tempo e un bisturí, defenderme.